7:58 da tarde, se tedes que facer unha obra na casa ou onde sexa, xa vos digo eu que vostedes que armar de paciencia. Primeiro buscar albanel, despois que che pasen presuposto. E agora hai que engadir unha cousa máis, porque mirade, non vos extrañedes, non vos asustedes, se pedides un presuposto vos pasa como a min. Eu acabo de pedir este presuposto para unha pequena obra e dame igual un pouco as cantidades. Quero que vos fixedes nisto que me pon aquí, presuposto válido por 10 días. Atrás quedan os presupostos válidos por meses ou por un mes, aínda segue habendo, por suposto que sí, pero cada vez son menos. Por que? Os materiais de obra, poidémolo comprobar, cambian de prezo o día, cada día, e por iso os albaneis non poden garantizar máis alá de 10 días, incluso a veces dunha semana, 7 días, os presupostos totais. A pregunta é, Rocío, dentro destes materiais, cales son os que máis soben? Ai, como che guste a madeira, tes que abrir o peto, Pois gústame ben. Pois se che gusta a madeira, atento, porque che vai a subir a factura ese presuposto bastante máis, porque a madeira hoxe está nun 125% máis cara do normal. Se queredes pedra, bueno, aforrades un pouquiño respecto á madeira, pero tampouco moito, e xa vedes, está nun 68% máis cara, e o cobre nun 63%. Ollo porque isto hoxe, pero como acaba de dicir Espiño, igual o mes que ven xa hai algunhas cousas que soben máis e outras tamén poden baixar, pero dende logo se pedimos un presuposto temos que ter ben claro o que queremos porque hai que decidirse en cuestión de horas prácticamente porque senón os prezos van nos subir e o presuposto cambiar. Hoxe estamos con Armando que ten unha empresa de construcción e Armando dinos que nos últimos 2 meses os materiais subiron un 20% e ollo, nos últimos 2 meses, pero os materiais están á alza e nos próximos meses pode que sigan subindo. Xa chegámonos a Pontevedra para coñecer a Armando Sabarís, compañeiro, boa tarde. Hola, boa tarde, que tal? Estades, pois, nunha construción que xa quixera eu para min. Sí, a verdad que sí. Isto é unha construcción que levamos desde junio do ano pasado. Queremos, en xuño deste año, pois podamos entregalo ao cliente. Aí quero chegar eu a como vai recibir ese cliente, porque estamos nun momento no que todo isto está un pouco cambiante e a curto prazo. Falamos de un orzamento que ti das en xaneiro, que ao mellor en febreiro xa non ten sentido. Bueno, en moitos casos isto pasa. Desde que foi o tema da guerra de Ucrania, aí sí que hubo unha escalada bestial dos precios. Agora sí que levamos unha temporada que se levaba mantendo, pero que pasa? Este último mes, por exemplo, os cementos volveron a subir. E así como subiu o cemento, tamén subiu o metal. Hai presupuestos que máis de 15 días ou 2-3 meses, según o que sea o que vas facer, pois non se poden aguantar. Canto porcentaxe lle calculas de subida nos últimos 2-3 anos, porque está sendo bastante importante? Podeche dicir que igual un 15, un 20% tranquilamente pudo haber subido nos últimos 2-3 anos o custo do metro cuadrado dunha obra. É dicir, son traballos que tes que ter unha man de obra moi específica para facer ese tipo de traballo e non hai toda esa man de obra que se necesita. Hai persoas que veñen de outros países e claro, noutros países están acostumbrados pois a que o traballo que fan pois sea para eles un traballo, neste caso pode ser oficial de primeira e ti ao final chegas aquí e ves que non son oficiales de primeira, ao final son oficiales de segunda ou incluso peóns especializados. Ao final está o custo do que fai a parte de obra e está máis o custo da persona que está ao lado del enseñándolle a facer o traballo. Armando, quero preguntarche tamén polo tempo de espera, porque se eu agora te chamo e che digo Armando, quero facer unha casa, canto pode tardar iso en facerse realidade? Tempo medio para facer unha vivienda pois lle están dando 2 anos. Entonces, claro, nos esos 2 anos nunha vivienda que pode ser unha vivienda normal de uns 200 metros cuadrados, a min pareceme exagerado. Que pasa? Xa a xente xa se cura, é dicir, moitas empresas curanse en salud, o que os primeiros 3 meses funcionan, igual a partir do cuarto ou quinto mes, cando tes que meter a subcontratas como instaladores, carpinteiros, etc., igual aí onde a obra empeza a mermarse, empeza a alargarse no tempo, e sí que ao final os plazos de entrega solen ser largos. Hola, Rocío! Hola, María, que tal? Joder, cuánto tempo sin verte, un ano xa, como vai esa reforma? Vai avanzadísima. Teño que facervos a actualización. Pois non me digas máis que marcho para lá, podo ir?
Home, claro, aquí te espero. Veña, pois ahora nos vemos, vou correndo. Xa estou aquí, como estás? Chegache. A que sí, podo pasar? Adiante, por favor. Veña, aí vou. Ai, que bonito. Vai a diferencia que a última vez que viñemos. Ademais fai un calorciño aquí como se nota a estufa. Verdad, a xente sempre me di que nunha casa de pedra fai frío. E ves o cambio, mira, vouche ensinar como estaba cando viñestes a última vez. Por lo menos xa podemos vivir aquí. Claro, a gran novidade desde a última vez que viñemos que por fin xa facedes vida na vosa casa. Como é isto de xa por fin poder vivir aquí? Levámolo ben, pero sempre hai cousas que facer de reforma. Pero bueno, é o que queremos e temos un obxectivo que é acabala. Ben, agora que te vou enseñar o salón, xa verás que bonito nos quedou. Ai, encántame estes como se chaman? House tour, non? Así. Non é moi grande, pero bueno, para nós chéganos. Pois ahora estamos refacendo aquelas cousas que ao principio non puidemos, como por exemplo o baño que vides ver agora. Esta é a miña parte favorita da casa. Gústame moito que combinamos a pedra así con elementos máis modernos. Se levantas un pouco a cabeza verás que nos falta aínda un cachiño do teito. E bueno, cousiñas, así a simple vista non se ven, pero que hai que facer. Bueno, vamos ensinar o hueco das escaleiras que acabei onte. A ver que hai por aquí. Ai, é o cuarto. Jolín, Rocío, que bonito. Pero, onde está esta muller? Rocío, eu quero que me enseñes a casa onde estás. Ai, María, que me despistei, que estaba grabando para redes. Ai, miña reina, tanto Instagram. Veña, vamos ver o cuarto, que me gustou moito. Pois mira, aquí decidimos facer a habitación. Estos son molduras, que foi o primeiro proxecto que fixen eu solas en axuda de Cris. Ollo, sígueme en redes que así aprendes como facer proxectos ti sola na casa de forma low cost. A última vez que viñestes tiña 100.000 seguidores e agora xa somos unha comunidade de 500.000. Vouche ensinar a parte onde traballamos. A mi madriña, que vértigo me va a subir por aquí, Aquí onde estades había como unha especie de palleiro. Ahora aquí decidimos por unha oficina vestidor, porque hai que economizar o espazo. Ai, moito me gustou a casa, Rocío, pero ti quen eres agora? Xa vexo que encontraches o experto en obras, que é Cris, que é a miña parella. Bueno, fixáchelo moi ben, Cris, choca aí as 5. Ai, Cris, Rocío, eu quedaba a vivir aquí, que ben se está. Estáse ben, pero só temos unha habitación. Aí cho deixo. Ai, bueno, entón igual non. Ala, xuntades por xuntados.